Bueno, bos días. Empezamos. Rematada, como sempre, a reunión ordinaria do Consello de Asunto de Galicia, paso a explicar os asuntos máis importantes tratados e acordados. O primeiro foi un acordo, foi unha toma de coñecemento por parte do Consello de Asunto de Galicia, como vimos facendo periódicamente, respecto do grao de execución dos fondos Next Generation atribuídos a Xunta de Galicia. Saben vostedes que somos moi reivindicativos en canto á necesidade de axilizar e concretar a execución para que cheguen aos destinatarios os proxectos industriais dos fondos retidos polo Goberno Central e, polo tanto, sabemos que, ao mesmo tempo, para poder facer esta exigencia, temos que ser especialmente meticulosos e especialmente áxiles na execución do que nos corresponden a nós. De aí está este control periódico que fai o Consello de Asunto de Galicia e que, por suposto, tamén trasladamos a través dos medios de comunicación. Bueno, como saben vostedes, dende o ano 2021 a Galicia lle foron asignando en sucesivas entregas 1.500, lle foron asignados 1.545 millóns de euros que proviñan dos fondos Next Generation, dos cales, hai que decir, recibimos 1.430, é dicir, temos comunicación formal de que nos corresponden 1.545, pero transferidos a Xunta de Galicia, e mentras non se transfiran, non se pode facer ningún tipo de operación dende aquí, están 1.430, é dicir, faltarían por achegar do que se nos comunicou que nos corresponden o 8%, 111 millóns de euros. Bueno, pois desto que chegou a Xunta de Galicia se adicou a 985 millóns, é dicir, hai 985 millóns que o 90% que xa teñen destinatario concreto. Eses destinatarios agora mesmo están executando estes fondos dentro do período de justificación que teñen para facelo. Estamos falando de entidades locais, máis de 4.000 empresas, 48.000 persoas físicas, as que en diferentes cantidades foron destinatarios de algún destes 985 millóns de euros que xa están asudicados por parte da Xunta de Galicia. E convocados, é dicir, en fase de asudicación, están outra parte importante. As convocatorias foron 1.097 millóns de euros convocados, dos cales, como decía, 985 están xa asudicados e quedarían para asudicar en datas próximas pois algo máis de 100 millóns de euros. É dicir, o 90% está xa na súa fase final, só falta que os beneficiarios o poidan xustificar. Creemos que é un grado de execución moi razoable e, por eso, frente ao panorama estatal dos 41.000 millóns de euros que se asignaron, que se reservou, máis ben, para facer pertes o Goberno Central, a día de hoxe están solo publicados 21.200 e asudicados 13.421. É dicir, apenas o 33% frente ao 90% da Xunta de Galicia. Por tanto, volvemos a poñer de manifesto con estas cifras a evidente diferencia entre a asudicación que fai a Xunta de Galicia e a asudicación, o proceso de xestión e tamén a asudicación que fai a Xunta de Galicia e o que está facendo o Goberno Central e volvemos a reclamar unha vez máis que se cambie o sistema, este sistema centralizado, esa cantidade tan importante, porque evidentemente non está funcionando e os prazos cada vez se acurtan máis. 30.000 millóns de euros dos fondos Next Generation que se reservou o Goberno Central a día de hoxe están como o primeiro día no caixón, frente ao 90% que xa ten adxudicado a Xunta de Galicia. Cambiando de asunto, en turismo e seguindo coas convocatorias que imos facendo o abeiro dos plans globais de turismo de fondos Next Generation, esta vez o abeiro do Plan Territorial de Cascos Históricos e Vilas Termais, dos que xa fomos facendo diferentes acordos no Consello de Xunta de Galicia para facer convenios concretos sobre un concello concreto. Recordarán que nestes últimos concellos aprobamos un convenio co Concello de Tui, outro co de Allariz, outro co Concello de Vigo, Barrio de Bouzas, varios concellos de Ourense, pois esta vez o convenio que aprobamos por algo máis de 1 millón de euros é co Concello de Betanzos. Para que? Pois para poñer en marcha un centro de interpretación do casco histórico,
para rehabilitar o edificio que está anexo ao mercado municipal, para diseñar un plan de uso público da Torre do Reloso, para iluminación eficiente e sinalización no casco histórico, bueno, pois para varias finalidades, convenio de 1 millón de euros o abeiro deste Plan Global de Cascos Históricos Next Generation. Cambiando de Consellería, Consellería de Medio Ambiente, en a instancia da Consellería de Medio Ambiente, o Consello da Xunta de Galicia deu visto e prace a destinar 4 millóns de euros a un novo servicio de asesoramento que o que busque orientar os concellos e as empresas sobre a economía circular e como reducir as súas emisións de CO2, é dicir, como cumplir as exixencias que están no Pacto Verde Europeo que busca a neutralidade climática con data límite 2050. Hai varias iniciativas da Xunta de Galicia postas en marcha, seguimos dando paso nesa dirección e o acordo que se tomou o Consello da Xunta de Galicia, que lles acabo de decir, vai nesa liña. En que vai consistir? A que se vai destinar? Pois a ofrecer un servicio gratuito para os destinatarios de economía circular, tanto, como decía, para os concellos como para as industrias e as empresas. Que se busca respecto aos concellos? Pois ofrecerles un asesoramento sobre como implantar modelos de xestión de residuos, modelos avanzados, como adoptar medidas para aforrar recursos enerxéticos. Estou falando, pois, por exemplo, en recollida separada de residuos, tratamento de biorresiduos, instalación de puntos limpios, normativa municipal, sobre todo que ten que ver con a neutralidade climática, e, no caso do servicio de asesoramento ás empresas, pois axudarlles a xestionar os residuos industriais e impulsar con esta xestión dos seus residuos proxectos que permitan a súa reutilización. Hai exemplos de isto. A bioplanta de Tisú que quere poñer en marcha Ence nas Pontes partiría de aproveitamento dos seus propios residuos. A empresa Cholita que fai tratamento de redes de pesca. Todo isto, hai empresas que xa están facendo cousas neste sentido, queren facer, e se trataría de asesorar a máis empresas para que máis empresas poidan facelo. Vai ser un servicio de consulta en principio telefónica e telemática, sin persuicio de que cando así o demanden, tanto os concellos como as empresas e as industrias, os técnicos se despracen in situ para facer este asesoramento e o seguimento dos proxectos que asesoren. E, por último, tamén crearase un observatorio de economía circular para facer un seguimento de todo o que se vai poñendo en marcha. Este servicio estará en funcionamento no prazo aproximado, agora se licitará no prazo aproximado de 3-4 meses. Cambiando de Consellería, a proposta da Consellería de Mar, aprobamos destinar en concepto das axudas extraordinarias 7,3 millóns de euros para compensar aos armadores e aos tripulantes das embarcacións afectadas pola paralización temporal dos bancos marisqueiros que se decreta dende a Xunta de Galicia para permitir o que se chaman os descansos biolóxicos, é dicir, prohibir a extracción durante os meses que se determine dunha especie concreta para permitir a súa regeneración e permitir a sostibilidade do recurso. Este ano a Xunta estableceu unha paralización temporal de actividade en varios bancos marisqueiros. Nos lombos de Ulla, Boído e Cabío na ría da Ousa, en Lourizán, Rasosa, Senso e Marín na ría de Pontevedra, en Noia na ría de Muros Noia e tamén actividade percebeira en Bueu. Durante uns meses e, polo tanto, se compensa tanto os armadores como os tripulantes das embarcacións, estamos falando de marisqueo a flote, para durante estes meses nos que non van poder faenar. Estamos falando de unha axuda máxima de 2.900 euros aos armadores e 1.100 euros ao mes, estou falando, por cada tripulante. Cambiando de Consellería, a proposta de Consellería de Sanidade, acordamos a adquisición por valor de 1,8 millóns de euros dunha resonancia magnética de última xeración para o Hospital de Conso en Santiago, dotada de tecnoloxía baseada na inteligencia artificial, todas as incorporacións que estes aparellos están facendo últimamente. O obxectivo é permitir incrementar nun 20% o ano as probas que se realizan en Conso de resonancias magnéticas, é dicir, superar as 5.000, aumentar máis dun 20%. E a previsión, acordamos a súa compra, é que antes de que remate este ano esta nova resonancia magnética xa este funcionando no Hospital de Conso por valor de casi 2 millóns de euros. E tamén outro acordo en materia de sanidade e dentro desa liña de seguir a vanguarda en materia de vacinación, sobre todo vacinación infantil. Temos o calendario de vacinación infantil, o repetimos moitas veces, pero é que é certo máis avanzado do mundo, sobre todo en algunhas
vacinas, e desde o mes de abril, por exemplo, somos os primeiros en aprobar a inmunización dos menores dun ano cunha vacina antineumocócica reforzada, que chega a protexer o que se chama a 20 valente, chega a reforzar frente a 20 patoloxías, cando ata agora este tipo de vacinas protexían ata un máximo de 13 patoloxías. Agora, protéxese ata 20 patoloxías que poden ser graves, por exemplo, a neumonía, a meningite, a sepse, e o que os acordamos, porque xa estaba acordado, se estaba aplicando no mes de abril, vacinar esta 20 valente os nenos de menos dun ano e ampliar os nenos nados no 2022, é dicir, ata 2 anos, que son casi 15.000 nenos e nenas que se incorporarían a recibir esta vacina 20 valente. Os datos, é certo que indican que o maior número de afectados polas diferentes patoloxías frente ás que protexe a vacina son os máis pequenos, ata 12 meses, pero o segundo grupo son os nenos e nenas entre 12 e 24 meses, entre 1 ano e 2. E, polo tanto, a partir de maio, os acordamos que o Sergas adquira vacinas por valor de casi 700.000 euros para vacinar os cativos nados no ano 2022. Aumentamos a protección directa, 15.000 nenos e nenas máis, e, ademais, tamén de forma indirecta se protexe a toda a poboación porque os bebés son altos transmisores destas patoloxías que protexe esta vacina 20 valente. Cambiando de consellería, a Consellería de Emprego se acordou e se habilitará de xeito inmediato unha nova web na que se incluirán microguías con consellos e asesoramento para poñer en marcha diferentes tipos de negocios. Saben que hai unha rede de polos de emprendemento posto en marcha pola Xunta de Galicia para, sobre o terreo e de xeito presencial, asesorar a todos aqueles emprendedores que desexen iniciar ou aumentar unha actividade que xa estean facendo. Hai agora mesmo 13 polos de emprendemento activos, pero o que queremos é poñer a disposición tamén de xeito virtual estas guías que parten, ademais, da experiencia que se foi collendo de necesidades e de consultas nestes 13 polos de emprendemento que xa están funcionando, e agora poñemos a disposición virtual estas guías que indican os pasos a seguir para unha persoa que se quera convertir en autónomo, características, vantaxes e procesos para facer unha sociedade limitada, unha cooperativa, unha empresa de inserción laboral, consellos de utilidade para poñer en marcha un negocio sobre protección de datos, aspectos contables básicos, diferentes contratos e tamén un apartado específico, unha guía específica para asesorar a aqueles que queiran coller un negocio que se está en funcionamento e que vai pechar por falta de remuda xeracional. Aprobamos hai pouco un acordo nese sentido específico, e son máis de 100 os negocios que están inscritos neste programa, autónomos que van pechar e que están buscando alguén que os sustituya e evitar o peche deste negocio, sobre todo en zonas rurais. Son estas guías que se poñen en marcha de xeito virtual, serán 10 inicialmente, queremos chegar ata 16 e parten da experiencia das consultas feitas durante este tempo nos polos de emprendemento, das maiores inquedanzas que se plantexaron. E outro acordo de instancia da Consellería de Emprego é o que nos levou a destinar, os acordamos destinar 10,3 millóns de euros para impulsar programas de orientación e formación para mellorar a inserción laboral de desempregados. Queremos chegar con estes 10,3 millóns de euros a algo máis de 4.500 desempregados. Son os programas, o que se chaman programas integrados de emprego, onde, aparte de recibir unha formación, se informe e asesora personalmente a cada participante, poden formarse en diferentes especialidades, aparte se imparten as habilidades sociolaborais, fanse prácticas non laborais en empresas e os destinatarios serán tanto os concellos como entidades sin ánimo de lucro, que serían as que establecerían as diferentes formacións e as impartirían tamén. Estes plans integrados de emprego teñen unha exigencia que, como mínimo, o 35% dos desempregados que fagan este curso teñen que conseguir un traballo froito desta formación que reciben e, se non se cumprir este objetivo, estas entidades, estes concellos, xa non poderían acceder a sucesivas convocatorias que se fagan deste programa. Este ano, ademais, as prioridades de formación serán beneficiarios os concellos e entidades de ánimo de lucro que ofrezcan formación centrada en novas tecnoloxías ou que estén ben selladas estreitamente coas necesidades laborais das empresas do territorio onde estén estes concellos ou estas entidades sin ánimo de lucro para seguir
nesa tendencia de asustar a formación ofertada ás necesidades das empresas que despois teñen que contratar a estas persoas. A proposta da Consellería de Economía, hoxe aprobamos lanzar, cambio de acordo, unha nova liña de axudas para promover proxectos singulares de mellora enerxética no sector industrial da Coruña. Este son, en total, 7 millóns de euros, e están dentro dos 111 millóns que integran o que se chama Fondo de Transición Xusta, que vai destinado á provincia da Coruña para mitigar o impacto que tivo o peche das centrais das Pontes e de Meirama. Saben que é un fondo específico, Next Generation, adicional dos xerais destinados a Galicia, polo tanto, só pode destinarse a empresas que estén ubicadas na provincia da Coruña e que teñan que ver con actividades relacionadas coa descarbonización, reducción de emisións de gases invernadoiro, o forro de enerxía. Bueno, pois facemos esta convocatoria entre os 111 millóns de 7 millóns de euros e o que busca, en principio, é axudar a empresas dun tamaño importante. Haber outras convocatorias para empresas máis pequenas, o digo porque os proxectos que se presenten teñen que ser como mínimo de 1,5 millóns de euros os que opten axudas, e no caso de que sexan PEMES, e se son empresas de maior tamaño, como mínimo 3 millóns de euros. E as achegas poderían chegar ao 55% do proxecto presentado. Se otorgarán por concorrencia competitiva, xa digo, das primeiras convocatorias que facemos dentro deste Fondo de Transición Xusta nos sucesivos meses, e antes de que remate o ano, seguiremos facendo o resto das convocatorias. Insisto, aquí están destinadas especificamente a empresas da provincia da Coruña. E último acordo, que explicará máis polo miúdo ao Consello de Presidencia, dentro das súas responsabilidades en canto a mobilidade, hoxe aprobou o Consello da Xunta de Galicia a Estrategia Galega de Mobilidade, que ven ser a folla de ruta para seguir garantindo e aumentando a posibilidade de desplazamentos máis sostibles, seguros e funcionais. Son un centenar de medidas, cun prazo de execución, é certo que longo máximo, 2050, esperemos que a maioría delas estén, as que non teñen que ver co execución de infraestructuras implementadas moito antes, pero en total a dotación económica sería de 420 millóns de euros, que é o coste de todas as medidas que se prevén. Ten 4 finalidades: reducir a necesidade de desplazamentos, polo menos nun número importante, reducir a distancia dos traslados, reducir as emisións contaminantes e tamén reducir os accidentes de tráfico. Ten despois unha serie de obxectivos concretos, por exemplo, que o 30% dos desplazamentos que fan os galegos no 2030, xa digo que hai medidas que teñen que acadarse moito antes, sexan non motorizados, que o 90% da poboación este a menos de 30 minutos da cabeceira da súa área sanitaria, ou que tamén o 80% da población, o 90%, este a menos de 15 minutos dunha vía de altas prestacións. Xa digo, son varias medidas, 420 millóns de euros en total, un centenar de medidas, e dou a palabra ao Consello de Presidencia para que se explique máis polo miúdo. Hola, moi bons días e moitas gracias, presidente. A verdade que, como decía o presidente, hoxe aprobamos un asunto no que se leva traballado na Xunta de Galicia durante hai algo máis dun ano. Se trata da Estrategia Galega de Mobilidade. É certo que neste mundo no que vivimos as cousas son cambiantes, cambian moi rápido e tamén, lóxicamente, cambia a forma de moverse dos galegos e das galegas. Por iso, hoxe aprobamos unha folla de ruta a seguir para facer os desplazamentos de todos os galegos e as galegas máis sostibles e tamén uns desplazamentos moito máis seguros. Se trata de definir a mobilidade que Galicia quere para o futuro inmediato. Hai unhos obxectivos globais que están encadrados dentro desta estrategia. En primeiro lugar, reducir a necesidade de desplazamentos. En segundo lugar, reducir as distancias dos traslados. En terceiro lugar, reducir as emisións contaminantes destes traslados. E, en cuarto lugar, tamén, moi importante, reducir os accidentes de tráfico. Cada obxectivo destes que se estaba a falar ten uns indicadores cun obxectivo de resultado e un horizonte temporal. Falaba o presidente, por exemplo,
O 90% da poboación ten que estar a menos de 30 minutos da cabeceira sanitaria que lle corresponda no ano 2040. Ou o 90% da poboación ten que estar a menos de 15 minutos dunha vía de altas prestacións no ano 2040. Ou ten que haber cero emisións nos transportes de mercadorías no ano 2050. Ou o 30% das viaxes teñen que ser non motorizadas no ano 2030. E temos que tentar conseguir unha reducción do 5% de desplazamentos por carreteras no ano 2050 en relación ao ano 2019. En definitiva, esta Estrategia Galega de Mobilidade ten 5 eixos de traballo: a funcionalidade, a sustentabilidade, a seguridade, a innovación e tamén a economía. Dan lugar a un plan de acción perfectamente definido, con 99 medidas, con 12 programas, con 30 subprogramas que van a supoñer a mobilización de 420 millóns de euros, dos cales máis da metade corresponden á Xunta de Galicia, e nos que están implicadas, lóxicamente, a Administración Xeral do Estado e tamén os concellos. Lóxicamente, está relacionado con outros instrumentos de planificación que son independentes a esta Estrategia Galega de Mobilidade, como pode ser o Plan Director de Estradas de Galicia, que saben vostedes que está dotado con 1.538 millóns de euros, o Plan de Transporte Público de Galicia, que hasta o ano 2030 contemplamos unha inversión de 650 millóns de euros, e tamén a Estrategia Logística de Galicia, onde se incluyen obras que son necesarias no corredor atlántico de mercadorías. En definitiva, hai moitos frontes nos que temos que actuar nos vindeiros anos, nos que temos unhos obxectivos, unhas metas que conseguir. Temos que conseguir deseñar ese plan director de infraestructuras, onde se van a fixar as actuacións a seguir en sendas peonís, en sendas ciclistas, en aparcadoiros disuasorios ou estacións intermodais. Temos que ampliar a rede de recarga de vehículos eléctricos. Temos que mellorar as comunicacións por ferrocarril dentro de Galicia e tamén de Galicia co resto das comunidades. E neste sentido, estes días, ademais, tivemos varias noticias e fixemos algún posicionamento da Xunta de Galicia con respecto ás datas, ás frecuencias e todo o que ten que ver co AVE. Temos que impulsar as zonas de baixa emisión nas cidades. Temos que mellorar a decisión a hora de optar polo transporte público das persoas, facendo que poda haber un billete combinado entre ao mellor bus ou barco ou bus, tren, etc., que se podan facer reservas, que a través da apps que se podan baixar os usuarios saiban exactamente cando vai a chegar o seguinte bus de línea, en definitiva, facer máis cómodo esa decisión de utilizar os medios de transporte públicos. Temos que estudar ampliar o transporte de ría a outras zonas de Galicia, como a de Ferrol, Mugardos. En definitiva, seguir mellorando infraestructuras que dependen da Xunta de Galicia, ao seu estudo, a súa planificación e a súa execución, e tamén demandar ao Goberno Central, como decía, esas infraestructuras que están pendentes e das que, como decíamos este fin de semana, non temos noticia máis que a través dos medios de comunicación e necesitamos ter certezas para poder encuadralas nunha planificación, para poder exixir que se leven a cabo e, sobre todo, ter certezas de cara aos usuarios, porque xa van moitos anos nos que cada anuncio que se fai acaba convertíndose en papel mollado. En definitiva, unha serie de medidas para camiñar cara a mobilidade máis sostible, unha mobilidade máis segura, na que as novas tecnoloxías sexan unhas aliadas dos galegos e das galegas. Isto que lles quería contar acerca da estrategia, se teñen algunha pregunta en relación a esta estrategia, pois já contesto, e se non lle dou. Moi ben, moitas grazas. Sí, presidente. En relación coa súa viaxe a Argentina para interesarse pola situación dos galegos e das empresas galegas, coincidiu con vostede ali unha declaración do ministro Óscar Puente cuestionando o estado no que fixo declaracións dunha televisión o presidente da República Argentina.
Vostede reaccionou ali xa a ese feito, pero entre que vostede iniciou a viaxe de volta, Óscar Puente incide no mesmo subiu nas redes chamadas sociais unha imaxe de vídeo na que, segundo el, aparece Milei en estado, non sei se drogado ou cuestión similar, e simultaneamente o goberno da Argentina pediu, o presidente Milei pediu aos ministros de Justiza e de Asuntos Exteriores que tomen medidas se non hai unha retractación por parte do goberno de España. Neste contexto estamos, que lle parece? Pois mire, efectivamente, coincidiu a miña viaxe, ao final da viaxe coas declaracións de Óscar Puente e a reacción argentina, e, por lo tanto, pude vivir en primeira persoa. Tiña máis unha reunión esa mesma mañá na embaixada, na que estaba presente a embaixadora. Mire, eu xa o dixen, a mí parece lamentable. Estuven ali e vin a importancia fundamental, a necesidade que teñen os galegos que viven ali, e sobre todo as empresas galegas que están investindo ali e arriscando o seu patrimonio, creando riqueza, e manter unha boa relación coas institucións argentinas. E, por lo tanto, creo que todos podemos entender que este tipo de declaracións, que ademais que non veñen a conto en absoluto, o dano que poden facer, que de feito eu, vindo ali algunhas reaccións, me temo que fixeron. Por lo tanto, eu primeiro me alegro que a imaxe que se ten de España en xeral, especialmente dos galegos en particular en Argentina, sexa moi diferente da imaxe que se pode extraer da actuación de algúns membros do Goberno de España, membros actuais. Creo que non ten nada que ver a imaxe que se ten de España e de Galicia coa imaxe que se pode ter do Goberno de España e das súas actuacións, e eu volvo a decir, se cadra con máis insistencia, o que xa dixen ali en Argentina sobre o terreo. Non vexo outra que o Goberno de España, como mínimo, pida disculpas. As relacións institucionais sempre son fundamentais, pero que, polo que eu percibín, en este momento, especialmente en Argentina, aínda que só fora por eso, pola súa vertiente práctica, fora da educación, fora da corrección institucional, fora do respeto o que libremente decidiu un país nunhas eleccións, simplemente por mentalidade práctica e pola necesidade de ter unha boa relación coas autoridades do país no que estás e de cusas decisións e actuacións depende, o Goberno de España debería, como mínimo, rectificar e pedir disculpas por unhas declaracións, na miña opinión, absolutamente fora de lugar. E, dende logo, se o Goberno de España considera que non ten por que velar polos intereses dos españois e dos galegos e das empresas españolas e galegas que están vivindo ali, dende logo o Goberno da Xunta de Galicia vai non facer. Foi o que fun facer ali e o que imos seguir facendo. Bos días, presidente. Dúas cuestións. A alcaldesa da Coruña dicía esta fin de semana que as declaracións do presidente do Partido Popular, de Núñez Feijóo, sobre o período de reflexión aberto polo presidente a semana pasada eran infames. Non sei que lle parece esta valoración da alcaldesa. Por outra parte, tamén a rexedora de Santiago, a señora San Martín, amosábase decepcionada pola cantidade que a Xunta lle dá ao Concello pola Estatuto de Capitalidade. Non sei se por ano que ven esa cantidade pode aumentar. Gracias. Sí. Bueno, mire, eu creo que o presidente do Partido Popular dixo o que pensan. Eu creo que a maioría dos cidadáns, e, por tanto, a maioría dos galegos, e a maioría tamén dos españois, seguramente. Por tanto, nada novo, que está tan claro que era unha estrategia, eu xa dixen aquí, estaba convencido de que era unha estrategia premeditada no principio. As actuacións posteriores, tanto falar de fango, pois mire, facendo fío coa resposta anterior. Aquí falamos de evitar o fango e evitar as calificacións, e todo o ministro de España di o que di dun presidente legitimamente elexido, e mesmo utilizar a palabra infame, todas esas palabras que eles denuncian, son os primeiros en utilizalas para intentar justificar o injustificable. Ademais, cada día que pasa está máis claro que era unha estrategia, un tactismo electoral, e todo orientado o de sempre a que o presidente do Goberno de España se manteña no poder a toda costa e a costa de quen sexa. Respecto a outra pregunta que me hacía, bueno, eu tive unha entrevista, non saben, hai uns meses coa alcaldesa de Santiago, falamos deste tema e doutros. Primeiro, non é ni moito menos a única asignación
dos fondos da Xunta que recibe o Concello de Santiago, recibos a través do Fondo de Cooperación Local, a través do Consorcio, o Estatuto de Capitalidade, que é unha transferencia singular que só recibe o Concello de Santiago, pode ser lexítimo e entendible que a alcaldesa de Santiago reclame máis cartos, pero ao mesmo tempo tamén sabe que fixo outras reclamacións que se están atendendo, colaboración específica para a reparación do Palacio de Congresos, unha colaboración para renovar o saneamento en varias zonas de Santiago. Creo que o esforzo da Xunta de Galicia está sendo importante. Eu non descarto un aumento, pero tamén reivindico para sucesivos orzamentos, poñer en valor todo aquilo que xa se está aportando e que, se o levamos unha suma global, se verá que é unha cantidade importante, unha aposta importante da Xunta de Galicia pola capital de Galicia, por o lugar onde están ubicadas as instalacións da Xunta de Galicia, que iso tamén, evidentemente, o Concello de Santiago lle poderá supoñer cargas adicionais, pero beneficios a maiores tamén, sin ninguna dúbida. Boa tarde. Hai un ano vostede dixo aquí que o que entón era cabeza de lista do PP na Illa de Arousa non formaría parte do grupo do PP porque se soubera que fora condenado por unha agresión machista. Agora acabamos de saber que si se vai integrar nese grupo, quero lle preguntar se vostede retira as súas palabras de hai un ano. No, naquele momento dixen que non formaría parte, de xeito foi as eleccións e se integrou no grupo mixto. Un ano despois, o Partido Popular na provincia de Pontevedra decidiu que podía procederse esa integración e, polo tanto, é o que vai pasar. Vale, insisto, hai un ano vostede dixo que non se integraría no grupo do PP. E non se integrou. Pero agora sí se vai integrar. Unha decisión que tomaron no Partido Popular de Pontevedra e, por lo tanto, é o que vai pasar. E vostede respalda, entendo. Foi o que les decidiron, eu non me vou opoñer. De acordo. Outro tema, anuncia a Xunta que vai elaborar unha nova lei de medios, abriu o proceso para facer isto. Un dos obxectivos, un deles polo menos, é buscar unha solución para facer o cambio de Sánchez Izquierdo á fronte dos medios galegos. E un último tema, soubemos tamén, publica el Periódico de España, que o goberno do PP, cando estaba a fronte de Mariano Rajoy, tiña coñecemento de algunhas accións xudiciais sobre a Pokémon antes de que se producisen. Pidolle unha valoración. Gracias. Sí, mire, efectivamente, comenzou o proceso de consulta pública, que é o primeiro paso para a elaboración e modificación dunha lei que ven do ano 2011, moi anterior a que moitísimas cousas que pasaron no amplio mundo, no amplio abano da comunicación audiovisual, pois tiveran lugar. Estamos falando 4 anos antes de que existiran as plataformas digitais que agora forman parte das nosas vidas e do noso ocio, as maneiras de producir, todo o que ten que ver con este amplio mundo. Por lo tanto, o que buscamos con esta modificación é adaptar unha lei, insisto, que ten xa case 15 anos, a un mundo que evolucionou moi rápido. Por lo tanto, é o que imos facer e eu agardo que, ao final, cando o proxecto de lei se aprobe, que espero que sea no tempo máis curto posible, porque isto evoluciona, como xa digo, moi rápido, e creo que é necesaria esa modificación, todos estes cambios queden reflexados. Por lo tanto, non é ninguna lei cun obxectivo concreto, é unha lei ou con objetivo concreto, si ten un objetivo concreto moi xeral, que é adaptar unha lei que xa quedou obsoleto a un mundo tan evolutivo e que evoluciona tan rápido como o mundo da comunicación audiovisual. Respecto a outra pregunta, a verdade é que non coñezo a noticia, nin sei o que di, por lo tanto non a podo valorar. Presidente, quería preguntarlle se na audiencia en Zarzuela Correi plantexará algún asunto concreto, máis destacado que outros, por onde irán un pouco as conversacións. Grazas. Sí, efectivamente, mañán que me vai recibir a Súa Majestade del Rei, primeiro agradecerllo enmarcarlo dentro da normalidade institucional. Como les decía, eu estaba agardando a ter esta audiencia para inmediatamente xa solicitala co presidente do Goberno e espero que dentro dos prazos entendibles teña a mesma celeridade que a reunión que vou ter mañán. E o que vou facer, xa é a segunda vez que me vou encontrar nesta audiencia con el, normal, faino con todos os presidentes autonómicos que ellos solicitan ou que ofrecendo el o aceptan. Vou enmarcarla dentro desa normalidade institucional, manifestarlle que a maioría de Galicia hai apenas 2 meses decidiu que o marco no que se atopaba cómodo era un marco constitucional, un marco
que determine unha forma de goberno no noso país, por lo tanto, é o primeiro que lle quero transmitir, e o segundo é darlle unha información xeral. Xa decía outra vez, cando estuve con él, que me sorprendeu, entre comillas, a información moi actualizada e exhaustiva que tiña da situación en Galicia, en todos os sentidos, situación socioeconómica, situación política, actualidade, todo, e, por tanto, eu expoñerello dende a miña perspectiva como presidente da Xunta de Galicia. Si é como outra vez, que agardo que se intercambiaremos opinión sobre a situación de Galicia en particular e tamén un pouco de España en xeral, porque tamén todo o que pasa en España afecta a Galicia. Por tanto, eu agradezo esta normalidade, agradezo a celeridade dentro dos plazos comprensibles e agardo que agora, que xa empeza a primeira petición co presidente do Goberno, pois esta normalidade e esta celeridade tamén se produza. Anteriormente, que foi o que cambiou na situación do concellal da Illa para que hai uns meses non poidera formar parte do partido e agora sí? E outra cuestión, vostede dixo que iba a plantexarse que conselleiros iban a seguir como diputados e cales non sei se unha decisión que xa teña tomada. Grazas. Sí, bueno, miren, naquel momento se decidiu por parte do Partido Popular en Pontevedra pois a circunstancia que vostedes comentaban, que quedaba fora do grupo municipal. E durante este ano, a instancias do propio grupo municipal, o Partido Popular de Pontevedra toma esta decisión e cree que un ano despois se pode proceder esta integración. A mí mo comunicaron, reiterando o que lle dixen antes a súa compañeira, mo comunicaron, tomei coñecemento e pois non manifestei a miña oposición. Por lo tanto, as circunstancias que variaron, supoño que sería que un ano despois se entendeu que procedía a súa integración. Estamos falando de uns feitos de hai máis de 10 anos que cumpriu xa coa xustiza. Por lo tanto, entenderon que un ano despois esta integración podía proceder e eu non teño moito máis que engadir. E outra pregunta? Había outra pregunta? Sí, os conselleiros que seguirán como deputados. Sí, bueno, les decía que seguimos dando pasos gradualmente. Está prácticamente xa armada a estrutura organizativa da Xunta de Galicia e decía, bueno, pois o seguinte, non quero, decía, outras veces tardouse meses en tomar esta decisión, eu me gustaría tomarla reflexionando nun prazo curto tamén, por lo tanto, en canto este decidido quen permanece que non, xa dixen que habería un criterio restrictivo dentro dun orden, o saberán sin ningún problema. Xa é un acordo que non é un acordo que teña que ver coas competencias da Xunta de Galicia, xa é un acordo de partido que incide no Parlamento, pero, por suposto, eu traslademos aos medios de comunicación. Hola, bons días. Bons días. Acaba de chegar vostede dunha visita a Argentina, precisamente fala de respeto institucional. Non cree vostede tamén que o goberno de Argentina debe ter un pouco de respeto institucional por Galicia e non mandar a un subsecretario de Estado de Pesca a recibir a vostede en vez de un ministro, non sei, outros presidentes anteriores a vostede, con gobernos que non é deste señor ultradereitista, reunironse con o presidente de Argentina. Non sei, este señor estuvo en Madrid, se reuniu co líder da oposición neste momento, que é o Partido Popular, por exemplo. Digo que non cree vostede que tamén merece Galicia un respeto institucional neste sentido. E despois, respecto a esta cuestión do responsable local da illa, claro, chega nun momento no que hai bastantes críticas por parte da oposición de que vostede rebaixou, digamos, de categoría a igualdade por dividila en varias direccións xerais e non manter unha secretaría xeral. Non sei se tamén vai influir un pouco a política de igualdade ou de violencia de xénero que vostedes incluían no goberno a un condenado, outra vez, un goberno local, neste caso, un grupo local, como líder local, unha persoa que foi condenada por violencia de xénero. Ben, gracias. Sí, mire, eu dixen cando anunciamos esta viaxe a Argentina que era unha viaxe con contido económico e con finalidade eminentemente práctica. As datas decímolas nós, ademais, o sea que este é o primeiro, digo, a hora de coordinar as sendas. Eu mantive en reunións, aparte de co xefe de goberno, co alcalde de Bos Aires, falamos de temas que me trasladaron, ademais, a colectividade galega e que querían que fixera incidencia diante do alcalde de Bos Aires, en definitiva. Estiven cos dous gobernadores das provincias onde están
asentadas as empresas galegas que teñen que ver coa pesca e que teñen, bueno, non hai máis que recordar que foi a súa presión, xunto a cada de outros, pero a súa presión principalmente, de eso falamos tamén, a que motivou o cambio de criterio do que se anunciaba inicialmente respecto á distribución das cuotas de pesca que tanto perxudicaban as empresas galegas. Mantiven reunións con estes dous gobernadores, un deles ademais fixo un desplazamento importante para poder encontrarse comigo no día que nos determinamos. E, por último, respecto ao representante do Goberno, mire, foi unha reunión bastante práctica. Primeiro, un Goberno elexido polo pobo argentino. Se pode discutir se gusta máis ou menos, pero está elexido nunha elección democrática e son os que teñen a capacidade de tomar decisións. Por tanto, todo o mundo entenderá que con quen hai que falar. Falar e intentar chegar a acordos que interesen os galegos que están en Argentina, as empresas galegas que están en Argentina, non insultalos e faltarlles o respeto. Eso, volvo a decir, non axuda absolutamente nada. E respecto ao rango institucional, bueno, o nome pode ser o que sexa, pero, de logo, é o que tuve en claro, tanto polo que ali se falou na reunión, pola información previa que tiñamos, porque, incluso por comentarios dos conselleiros da Embaixada que nos acompañaron nesa reunión e que levan os asuntos comerciais e os asuntos que se iban a falar ali, agora mesmo o que ten fora, lóxicamente, pois do presidente o que ten a capacidade para decidir, para defender e para artellar todo o que ten que ver coa política pesqueira en Argentina. Por lo tanto, eu prefiro ir ás reunións prácticas, ás reunións con aqueles que conforman as decisións. Insisto, nunha viaxe cusas datas plantexamos nós e eu, dende logo, creo que tuvo unha rendabilidade institucional probablemente perxudicada polas declaracións do ministro Óscar Puente. Agardo que non, sobre todo, se rectifican, pero polo demais, nese sentido, absolutamente útil. E, ademais, estando ali, dime conta de que estaba falando coas persoas cos que tiña que falar. E respecto a outra pregunta, bueno, xa non vou incidir no que xa me preguntaron por este tema as súas anteriores compañeiras e reafírmome nas respostas que di. Moi ben, moitas gracias.